Ficcións especulativas é unha exposición de arte contemporánea que versa sobre o interese das artistas de hoxe polas cuestións da ciencia ficción, a futuroloxía e oracular. É unha exposición inspirada ata por tres vertentes diferentes da cultura contemporánea. Por unha parte está a cuestión do surrealismo, Leonora Carrington e o tarot, o oracular. Por outra banda está o situacionismo e o seu interese por facer proxectos de ficcións futuras diferentes á progresía capitalista. En terceiro lugar está a cuestión de Úrsula Le Guin e a ciencia ficción. Estas son as tres inspiracións da exposición. Hemos colonizado otros lugares, claro, pero con inteligencias artificiales que gestionan recursos, explotan el suelo, experimentan todo el viejo estilo. Para vivir, elegimos la repetición de las formas y las costumbres, pero ese todo que hemos querido tratar como inmutable, aquí cambia, sigue otras normas. No apartado da ciencia ficción destacan as pezas de Andrea Canepa, Antía Iglesias, Paula Bruna e Regina de Miguel. Son todas artistas de renome internacional e están a traballar en cuestións como a ciencia ficción cinematográfica, no caso de Andrea Canepa, a ciencia ficción que inclúe a cuestión do plantoceno e de como as plantas son vistas polos humanos en termos disfóricos ou en termos de horror, como no caso de Paula Bruna, e tamén a ciencia ficción en termos futuristas, como o relato que conta na súa película Regina de Miguel. Cruel de Tucumán es una obra protagonizada por una planta, la Araugía sericífera. En ella se entremezclan descripciones de la botánica con ficciones de la literatura y del cine, y también historias propias. Por ejemplo, la planta cruel, que es uno de sus nombres, y también se llama jazmín de Tucumán, de ahí el nombre, Cruel de Tucumán, es considerada una planta invasora aquí y en cambio es una planta a potenciar en su lugar de origen, que es Sudamérica, por ser hospedar a una de las especies de la mariposa monarca. Yo hago una comparación entre este relato dual de la biología con la novela de Dr. Jekyll y Mr. Hyde. A obra que presento é o ecosistema Disforicum, que é un experimento compartido ca especie Tradescantia fluminensis, que é unha especie exótica e catalogada como invasora en España. Xorde a miña primeira experiencia no laboratorio e ca suposta objetividade do método científico. Ao final, a través de estar eu traballando no propio laboratorio, cheguei á conclusión de que os pasos para facer unha obra artística e para facer un experimento eran os mesmos, cambiando o foco da pregunta. Varios dos artistas da exposición están a repensar como os seres humanos habitamos este planeta en relación con outros seres vivos e inertes e como iso define a forma de nos estar no mundo como un sistema. Por exemplo, Bollopierre Tadío, Sirene Enguea e a propia araña Ñam falannos como o pobo somie toma decisións importantes da súa tribu mirando as arañas. Neste mesmo senso, Tomás Saraceno diseña un tarot con cartas habitadas por arácnidos que nos axudan a repensar como estamos no mundo. E Xoan Xil López lévanos a mirar os paxaros, as aves e como o seu cantar, os seus chíos, danos información sobre o noso presente e tamén sobre o noso futuro. Ornitomancias, como o seu título indica, céntrase na capacidade ou na práctica de tratar de adiviñar o futuro a través da observación e a escoita das aves. Se centra na especulación do mazarico de pico fino, un ave que se extinguiu recentemente, e se desplega a través de dúas ficcións. Por unha parte, un son que se reproduce no claustro e que trata de perpetuar o son desta ave que xa non existe, e por outra banda, un par de autómatas que a través de uns reclamos tratan de imitar, leendo datos das causas da extinción desta ave, tratan de reproducir o son deste paxaro que xa non podemos escoitar de forma natural. Outras artistas
repensan as técnicas adivinatorias para falarnos daqueles individuos que quedaron esquecidos. Por exemplo, Mercedes Azpilicueta vainos a presentar como as mancias foron unha maneira na que as mulleres tiveron unha voz nun momento no século XIX no que non tiñan esa representatividade social e cobraron unha nova dimensión política. Na obra de Cequimeras, sen embargo, atopamos como ela traballa cartas de tarot tecéndoas coa súa nai e coa súa irmá, repensando como facemos ciencia, que contamos, que esquecemos. Finalmente, nas pezas de Vicente Blanco e de Eduardo Outeiro, atopamos unha reflexión sobre como os contos, os ritos, as lendas, construen non só a nosa identidade, tamén o noso territorio e as nosas paisaxes. Eduardo Outeiro incluso chega a plantexarnos como a inteligencia artificial pode transformarse no noso oráculo no século XXI. If They Is Today é unha obra que poderíamos dicir que se fixo a si mesma. Eu estaba traballando ex profeso para esta exposición e a mezclar as ondas árbores e ChatGPT nunha pequena émula do oráculo de Dodona e de Heidi cando falaba cos abetos. En paralelo, estaba preparando unha animación con ChatGPT tamén. Eu pedinlle a inteligencia artificial que me dese o nome dunha velaíña para traballar con ela, unha velaíña do norte da Península Ibérica, e deu-me Spilosoma lubricipeda. A tarde seguinte, menos de 24 horas despois, en situacións alleas á miña rutina, atopei un Spilosoma lubricipeda a carón meu. Entón, de repente, Chat pechara todo o círculo, convertirase en augur. Nun mundo no que hai unha crecente desesperanza, unha ansiedade xeralizada e unha situación moi complexa, precisamos ferramentas para imaginar e rever a nosa realidade. É o que nos propoñen estes artistas aludindo ás mancias, á ciencia ficción, a escoitar a outros seres, propoñernos novas miradas sobre a realidade e dendelas poder imaginar con ilusión novos futuros. E iso precisamente é o que nos gustaría propoñer aos visitantes, que retomen con esperanza a mirada cara ao futuro.